Nel 1806, l'Argentina emigrò, 14 anni fino a quando Achille lasciò. Nel figlio studiò un montone di cose sue, politico, pittore, dibuscente e scrittore, e narrò partecipò. Comitato, anno, se sua lista fallò, algo recuperò e trabajando continuò. El hierro del macho, el mosaico del fino. Nació con postera y tuve de estar. Destacadas obras son. No! Os velhos não devem namorar-se. Olhou-te sempre. Sempre é malista. Consta! Que consta? Esta é consta! Por que não lhe dás de comer ao cão? Para o que trabalha. Então, por que não o matas? Para o que come. A ti no te pusieron nada los reyes porque tu papá es republicano, ¿sabes? O médico dixo que o meu pai ten un catarro intestinal. E por onde tuse? Se me tocase a min a lotería, compraba pan. Es un xan, o que votou por vostede. Ah, sí, caramba, si desea algo, vuelva mañana. Dicen que ese muchacho sabe muchísimo. Sí, pero tiene un acento tan gallego. Tamén en dormir, así poden soñar que hai xustiza. Para ti? É un ano máis. Para mí, é un ano menos. Que me das a xente o mozo? Eu doche unha lavazada. Ah, sí, caramba, se desea algo, vuelva mañana. O médico dixo que non é pa... Intestinal. Por onde tuse? Que meu pai tem um catarro intestinal. E por onde tuse?